benvidos á Corte do Director. Hoxe estamos nunha colaboración con Ciencia con Carmen, que ten, o sea, con Carmela, que ten un canal, ten dous canales, un canal con solo vídeo, que está en galego, e depois un canal que está en castellano, pero está doblado, porque fan todo en galego en Madrid, e despois mandan á Televisión de Galicia e poñenlle outra voz que se lle parece. Entón, hoxe vamos a ver, bueno, non vamos a ver, nós xa vimos as películas. Nós xa vimos unha serie de películas sobre virus e eu conto un pouco de que van e Carmela desmontan un pouco ou montan ou desmontan un pouco a súa composición científica, digamos. Entón, imos comezar con Cabin Fever. Entón, Carmela vainos a comentar un pouco os síntomas que salen na película e se ten sentido ou non ten sentido. Vale, pois na película este Cabin Fever ou Cabin Fever temos unha especie de zombies que teñen como moitas chagas pola pele, están como moi despelexados, e o que máis lles pasa, o que máis parece que lles pasa é que están como deshidratados, porque todo o tempo están dicindo que necesitan beber auga. Hasta aí parece que todo ben, porque resulta que o director se inspirou nunha infección de pel que tivo el mismo, pero que despois empezan a mezclalo con os síntomas que eu creo que non teñen nada que ver. Corríxime se me equivoco, porque non son médica, pero teñen dificultades para miccionar, para mexar, teñen... Claro que eu como son moi médico, podo corregir. Non digo tú, pero se hai algún médico véndonos, eu de síntomas, a verdade, non teño nin idea. Pero pareceme raro que unha infección da pel pois que teña que ver con toser sangre e con ter dificultades para mexar. E despois, o que máis me fascina desta película, pero que tamén está basado nunha cosa que lle pasou ao director, é que hai unha tipa que lle dá a enfermedade esta e que ten as pernas desfeitas, o sea, estáse caendo a perna a cachos. Pero ela decide depilarse, porque depilarse é o máis importante cando a pel se te está caendo a cachos. A mí iso, a verdade, fascinoume. Pero, según estuve lendo tamén por aí, resulta que eso pasou ao director, que cando tuvo a infección esa da pel non se deu cuenta e empezouse a afeitar e literalmente caíase a pel da cara a cachos. Así que, bueno, pero vamos, que o que máis me fascinou foi iso. E despois... Non vos afeitedes se tedes infeccións de piel na cara chungas coas que se vos cae a piel, afeitarse non. Non é a solución, porque levas a pel. Despois, teóricamente, esta infección ou que teñan transmítese pola auga, porque despois vese, hai unha escena que se ve como un cadáver aí flotando na auga e vense así como... bueno, como que bulle, así un pouco. Entón, eso sí que ten sentido, porque sí que hai moitas infeccións que se transmiten pois, pola auga, así, o cólera, por exemplo, antes de que houbera auga potable sanitizada, saneada e así, pois transmitíanse moitas enfermedades dese tipo. Entón, ten sentido que sexa unha infección que se transmite pola auga, porque encima os tipos como que se tocan moito entre eles. Entón, ten sentido que ao tocarse non lles pase nada, pero que sea pola auga. Nesta, en ningún momento dicen si é un virus, si é unha bacteria, si é... No, en ningún momento se fala... A ver, vai duns tipos nunha cabaña que enferman. Sí. Non hai ningún médico que pase circunstancialmente por aí e diga ningún estudiante de medicina. Cousa que sí que pasa na seguinte... Dulces Criaturas, un filme de 2014 onde Elijah Wood, Frodo, se enfrenta, está de prácticas nunha escuela de primaria e resulta que os chavales que comen polo frito se convirten en zombies, pero si pasaron pola pubertade e os adultos, non, porque hai unha movida na cabeza relacionada con pasar pola pubertade que lles impide ser zombies. Entón, Carmela vai nos explicar que movida é esa e se ten algo de sentido. Vale. Pois nesta película gustoume que sí que lle tratan de dar unha explicación bastante bioquímica e bastante científica a unha atrapallada de película que é nenos zombies. Pero hai unha escena na que hai un señor que debe ser o director que se pon a explicarlle a Frodo que a Frodo nun momento póñeno en cuarentena. Eso fíxome gracia, que a Frodo lle dice cuarentena, eso como moi related. Bueno, que me gusta que lle dan como unha explicación eso moi científica a unha atrapallada de argumento, que é que hai nenos zombies. E o argumento que pode haber nenos zombies e isto non pasa aos adultos porque as hormonas que temos os adultos a partir da pubertade,
de que adquirimos caracteres sexuais secundarios, esas cousas, as hormonas, os andróxenos e outras hormonas, como que lle impiden o virus que ataque os humanos, os adultos. Entón, por eso son solo os nenos os que están todo o rato infectando. E de feito, un dos profesores, non sei se é o propio Frodo, sí que ten como unha ferida, como que parece que lle vai dar o virus, pero dicenlle, no, é que a ti vai che ir con outros síntomas, non sei que, e iso é porque, claro, como ten as hormonas que o protexen, pois non chega realmente a producir a enfermedade. Eso gustoume. E gustoume tamén que nesta película aventúranse a decir barrera hematoencefálica, que eso sorprendida e gratamente sorprendida, porque dicen algo así como que, anotei non por aquí, dicen, las bacterias no pueden atravesar la barrera hematoencefálica. Por eso tiene que ser una infección vírica. Entonces, eso, a ver, non é verdad, porque sí que hai bacterias que son capaces de atravesar a barreira hematoencefálica. Bueno, a barreira hematoencefálica é o espacio que hai entre que do torrente sanguíneo pasa adentro do cerebro, porque o cerebro e todos os nervios e as neuronas están máis protegidas para que sean menos susceptibles ás infeccións. Entón, hai como unha capa extra entre a sangre e o cerebro para que non poida atravesar. Entón, sí que é máis fácil que pase un virus, pero sí que hai bacterias que poden pasar. Por exemplo, cando temos unha meningitis, o máis normal é que sea causado por unha bacteria, que a Neisseria meningitis. Entón, iso é falso, pero gústame que se aventuren a darlle unha explicación bioquímica e a mencionar que é máis fácil que sea un virus que sea unha bacteria. Así que esta película sorprendeu gratamente, doulle aprobado científico. De feito, nun momento dado, póñense a falar que están con esos síntomas porque teñen parte do cerebro necrosado. Que me parece curioso, estuve buscando e tal, sei que o cerebro funciona por cachos, digamos, non sei, e sei que hai afeccións como que se tes afectada a área da broca, tes a broca, se di, creo, parte afectada a parte da linguaxe ou así, entón non sei se ter parte do cerebro podre che permite seguir vivindo como zombi. Sí, é que iso ten razón, que nun momento da película Frodo ou alguén dice que, no, o director ese que tanto sabe, que é o que das explicacións todas, que deben abrir a cabeza a alguén e sacan un cerebro, está todo negro e dice, claro, están necrosadas certas partes, pero non as que lle permiten seguir pois, vivindo, respirando, non sei que. E iso eu de neurociencia non teño moita idea, preguntei a unha amiga, e díxome que, por exemplo, cando tes un ictus cerebral, hai unha parte do cerebro que se che necrosa. A seguinte película que temos para comentar é de 2009, chamas Infectados, e é un filme que nos presenta un Estados Unidos post-apocalíptico derivado dunha gripe mortal moi influenciado por unha brote que houve de SARS-CoV, non sei como se pronuncia ben isto, Carmela despois que me critique, moi influenciada por unha gripe que houve en 2003 e preséntanos un grupo de superviventes que teñen unha metodoloxía moi, digamos, un método moi perfeccionado de limpeza, uso de mascarillas, non contacto con extraños, para evitar seren enfermadas por esta extraña gripe. Agora Carmela vai nos dar unha visión científica de toda a miña explicación. En primeiro lugar, eu non usaría gripe como sinónimo de infección vírica, porque gripe realmente só se pode usar cando é un virus en concreto, que é o virus da influenza. Entón, cando nos referimos a SARS-CoV ou coronavirus en xeral, non se usa gripe, que shame aí a corte do director. E despois, esta película, efectivamente, vendo agora, desde post-pandemia ou into pandemia, sí que vemos moitas cousas que agora non son moi similares, por eso, uso de mascarillas, que limpian todo con lexía moi a fondo, que se aíslan como con plásticos para non contagiarse unhas persoas de outras. E despois, no que ven sendo temas terapéuticos ou abordaxe que fan un pouco da terapia que lle dan aos pacientes, sí que é moi interesante e está bastante ben avalado científicamente, porque din que o que necesitan para curar a xente é suero de persoas infectadas. E iso ten moito sentido porque no suero, que é unha das partes da sangue,
están os anticorpos, os famosos anticorpos que sirven para neutralizar o virus. Entón, se colles ese suero dunha persona que xa pasou o virus e lle pos a unha persona que o está pasando, axúdalle a neutralizalo. E, de feito, é unha das terapias que se están agora desarrollando para a pandemia de coronavirus que temos agora. E tamén me gusta moito a escena, bueno, me gusta moito, isto é un pouco sádico, a escena na que hai unhos nenos, dinlles que si os nenos os van poder tratar co tratamento este experimental do suero, non sei que, e o médico dice que no, que o que lle vai dar é unha inxección de potasio. E isto é moi interesante porque é certo que o potasio produce unha sobredosis de potasio, produce unha morte moi rápida porque o que che fai é deterche o músculo cardíaco e deixas pois, de latirche o corazón e, polo tanto, morres. E, de feito, esta inyección de potasio é un dos componentes da inxección letal que se usa para cando hai cadea de morte. Ten como 3 componentes, un que é máis sedante, outro que é para deter os pulmóns e este que é para deter o corazón. Entón, eso é científicamente verídico. O seguinte filme do que vamos a falar é Melanie, a rapaza con todos os regalos, que vai dun apocalipsis zombie que ten como base un fungo que fai que as persoas sean zombies e hai unha especie de macro fungo que é como o árbore fungo xefe que está composto por zombies e, bueno, Carmela vai nos explicar un pouco como vai o tema este de fungo zombie e se é probable ou non é probable dentro de que estamos falando de algo de ficción. Vale, pois nesta película gustoume bastante a explicación científica ou a base científica que ten. Porque, no fondo, o que está pasando é que os fungos, que son o último eslabón da cadena da vida, porque pois nós comemos animales e plantas, nós os animales e as plantas morremos, e son os fungos os que transforman esa materia viva ou orgánica en materia inorgánica, que son pois os minerais que despois usan as plantas para poder producir enerxía, medrar, etc. Entón, hai algunhas plantas, isto na realidade, na natureza, hai algunhas plantas que xa nas súas propias raíces teñen fungos nunha relación que se chama simbiótica, que quere decir que ambas partes se benefician, porque así, se esos fungos das súas raíces directamente lles producen ese sustrato para medrar, vai ser máis beneficioso que se teñen que esperar a un fungo que aparece por casualidade ao seu lado. Entón, ten sentido que esta árbore xigante que nos aparece na película como árbore fungo xefe teña nas súas raíces este fungo e a evolución que presentan na película é que o propio fungo fai que teña personas mortas, o sea, zombies dos cales alimentarse para poder alimentar a planta. Entonces, evolutivamente, medio ten un pouco de sentido porque o fungo que lle interesa é ter o maior número de cadáveres posibles para poder alimentar na maior medida a planta. Entón, hasta aí, ben, o que lle vexo menos sentido é que exista esa figura de persoa medio fungo, medio persona, que son esos zombies que andan por aí, para infectar a novas persoas, que vale, de alguna maneira o teñen que facer, pero esa figura de a medias entre unha cousa e outra é o que eu vexo máis coxo dentro de que todo é ficción. E o que sí que lle vexo máis sentido é a escena esa que dicen estos son esporas e como están na súa etapa de madurez sexual, unha soa destas pode causar unha gran hecatombe, porque claro, se volves xenerar un árbol xigante deses que se volve a alimentar de moitos zombies, pois líala bastante. O último filme do que vamos a falar hoxe chámase Retornados, é un filme de 2013 español que vai en torno a despois dunha crise sanitaria de zombies descubren unha cura a partir de persoas que xa morreron desa enfermidade e elaboran un suero. Que pasa? Que ese suero está limitado polo número de personas, o sea, polo número de cadáveres cos que teñen para facer suero. Entón, o conflito vai en torno a esa procura de medicación. A Carmela vai nos a falar un pouco desta situación narrada no filme. Pois esta película, a verdad, gustoume tamén bastante porque, bueno, das que estamos presentando hoxe, a única que vi enteira de todo é pelicularmente falando está moi ben. Desde o punto de vista bioquímico, pois hai varias cuestións que están ben tratadas e hai outras que a min deixame un pouco con por que non me acabas de explicar o que me queres decir. Entón, a película preséntanos un virus, sobreentendese que é un virus que se transmite polo sangue, tanto por mordeduras como por contacto directo coa sangue das persoas infectadas, porque, por exemplo, hai unha escena na que hai un neno que contrae a enfermidade e a doutora explica aos pais que teñen que ter moito cuidado que se o neno se corta non entra en contacto con esa sangue.
Entón, para tratar estas persoas que se infectan, hai o que se lle chama a proteína do retorno, polo que as persoas que teñen este tratamento chamaselle retornados, que é o que dá nome á película. Esta proteína do retorno é o que dá o conflicto na película porque, como dixo Paco, extraese de cadáveres de zombies que teñen a enfermidade. Entonces, o que a min me leva primeiro a pensar é que esta proteína poderase tratar de anticorpos, que é o que neutraliza o virus, e por iso extraen de persoas que tiveron a enfermidade, pero o primeiro gazapo, o que non entendo por que o fan así, é que din que extraen do líquido cefalorraquídeo, que o líquido cefalorraquídeo é o que rodea pois, as meninxes, e o cerebro, e os nervios. Entón, aí, en principio, a priori, non hai anticorpos, entón non entendo moi ben por que a proteína do rescate ven de aí. Entón, iso levaríanos a pensar que a proteína do rescate realmente non son anticorpos, é outro tipo de sustancia que non acaban de concretar, e iso é o que máis nerviosa me pon de toda a película, porque o que eles intentan facer é, para non ter que depender pois, das reservas de zombies, é sintetizar, o sea, facer sintéticamente esta proteína. E aí encontranse con moitos problemas. E, sendo unha película bastante recente, se houberan revisado un pouco a literatura científica, saberían que esa proteína recombinante, se fora simplemente unha proteína da cal coñecen o xenoma, poderíase facer bastante rápido por enxeñería xenética, e se fosen anticorpos tamén sería bastante doado de producir. Eu creo que o problema que teñen é que non saben o que é a proteína do retorno e usan así un pouco o vai ben. Pero, bueno, en xeral gustoume a película e pareceme que está ben tratado o conflicto de que se necesita unha dosis diaria para manter a estes pacientes libres de enfermidade. De feito, ao principio pensaba que o que lle poñían eran mini vacinas todos os días que mantiñan o sistema inmunitario activado contra o virus. Pero como despois se meten no jaleo ese da proteína retornada, pois xa non sei o que é a proteína retornada. Por favor, se o director está vendo isto, que me mande unha mensaxe con que é a proteína retornada. Non podo dormir así. Non podes dormir sin saber o que é unha proteína retornada. Encima é verde, por que é verde? Que é? Non entendo. É unha proteína que che devolven, todo o mundo sabe. Que neutraliza, que despois teñen unhas imaxes moi guais así biolóxicas, porque hai a chica a rapaza necesita recaudar fondos para investigar na proteína retornada e dá unhas charlas con unhas imaxes moi chulas de como neutraliza a proteína do retorno, que non sei o que é. Bueno, e ora Carmela vainos a enseñar o seu top, digamos, de cienticidade do que vimos. Que películas ganan en canto a credibilidade das pelis de serie B de Paco? Vale, pois agora no ranking que teño aquí anotado no meu calendario de 2018 de películas científicas de serán zombies e de virus, vamos a facer do 5 ou 1 para facerlo así como máis interesante. Entonces, no top 5 Cabin Fever, porque realmente mesturan un montón de síntomas que non teñen moito que ver con os outros, que tes unha infección na piel e mexa... bueno, hai que saber. 4. Porque, bueno, dentro do que cabe explican bastante ben o que... Bueno, expliquei vos eu o que é a simbiose entre as plantas e os fungos para poder ter nutrientes, así que, bueno, eso compramos. No top 3, Dulces Criaturas, que ainda que é unha película de nenos zombies, esforzanse moito en darlle unha base científica, metendo o tema das hormonas e que o virus é sensible ás hormonas. Esa parte gustoume. No top 2 poñemos a famosísima Retornados, que me gustou moito como película, e moléstanse bastante en explicar tamén pois, a parte do virus, de que tens que ter todos os días un tratamento, etc., que tamén me gustou bastante. E no top 1 poño a Infectados, que a pesar de ser pois, unha película o mellor o uso posapocalíptica tal, gustame a parte de que intenten usar suero como tratamento para unha infección vírica, porque eso realmente faise na actualidade e estáse buscando ese tipo de tratamento, por exemplo, para o coronavirus. Bueno, entón, ata aquí o vídeo de hoxe. Lembro-vos que vos suscribades aos canales de Ciencia con Carmen e o canal de Carmela Cela e o meu, se non vos suscribides, pois podedes vos suscribir, ainda que se non queredes non vos suscribades, eu non vos vou obligar, pero o de Carmela sí. O de Carmela, que para un vídeo que hai que suscribirse. Non, eu refería... Bueno, e os de Carmen con Ciencia. Apoiade a esa xente... Apoiade a Ciencia con Carmen. Apoiade a esa xente que grava vídeos en galego e despois os dobla. Son xente bacano.